Ola, boas tardes a todos e todas. Aquí estamos no mellor programa de cociña do mundo mundial, pero que cociñamos con amor, humor e tamén moito sabor, que eso nunca o dicimos, e é verdade. Xa sabedes que temos unhas redes sociais maravillosas, @voltascoprato, onde podedes seguir os día a día imos subindo as nosas recetiñas que facemos aquí os nosos cociñeiros, que haberá os que chamar. Un forte aplauso para Xulio Mato e Merchi Rodal. Xa me saiu o seseo e todo, Que tal? Moi ben. Moi ben, Rocío. Temos que dicir unha cousa, antes de nada, antes de que me esqueza, que é que onte Xulio estaba, Merchi non, rematamos abruptamente o programa e temos que pedir disculpas á nosa audiencia, porque xa sabedes como é, o fútbol arrasa con todo, o fútbol non espera, estaban nerviosos no campo e ala fomos. E quedamos sen saber quen gañou. Te gañei eu. No, falei con Lucía e non ganache ti. Quen é Lucía? No, gañou Lucía. Gañou Lucía. Non podemos poñer a repetición porque non sei, non quedou registrada. Temos fotografías que subimos ao Instagram acreditando que gañou Lucía. E eu estaba aí atrás, o dou fe. Sí, eu tamén dou fe. Hoxe, gañarás ou non gañarás? Justamente, pero gañou Lucía. Gañou Lucía con unhas patacas recheas fantásticas, con forma así de flor, con un ovo enriba, que colgaremos a receita tamén en breve. E perderon as patacas cadradas de Xulio Mato, non sei por qué. Carbonizadas. Con salsa brava era. Con a salsa brava, unha mayonesa de allo frito, moi rico, moi rico. Que che pasaba, Xulio? Estabas despistado? Eu non. Estaba despistado que nos levou. Que nos levou por diante. Ese que estaba despistado. Bueno, felicitamos tamén a todos os seareiros do Deportivo que mereceu a pena e gañaron. Así que un piquiño para todos, o Superdepor. Merchi Rodal, benvida. Moitas grazas, Rocío. Contigo creo que nunca estiven. No, é a primeira vez. Por aí detrás, varias veces, por aquí. Merchi. Como van as cousas por Cangas? Apartamento Rodeira Mar... Moi ben, ali va moi ben. Estamos metidos no Nadal. Estamos moi cerca de Vigo, entón... Facturando como un torero. Hai xente? Hai xente porque como o barco vos deixa directamente no corazón das luces de Vigo, pois é moi doado aparcar en Cangas e coller o barco para ir a ver as luces de Nadal. Entón entendo que estás facendo moitas sobremesas. Moitas, sí. Ben adestrada. Sí, ben coas mans quentiñas de traballar estes días. Sí. Bueno, pois eu creo que xa é momento de ver que nos propoñen para cociñar esta Merchi, que será. A ver que nos propón Nieves de Mesía. Ola, son Nieves de Mesía. Como se chega o Nadal e hai moitas vacacións e estamos cos nenos na casa, vou a facer unhas galletas de turrón blando. Collemos a manteiga, batémola co azúcar, logo botamos o ovo, imos botando a fariña tamén pouco a pouco tamizada, o turrón tamén un pouco triturado, e batemos todo hasta que quede unha masa homoxénea, envolvémola durante 30 minutos, logo a sacamos, facemos as figuriñas, adornámolas, vai a estar rechupete. Sí, Nieves, de rechupete. Bueno, moi boa idea, non? O das galletas. Sí, de turrón, sí, para aproveitar o turrón. Aparte, Vou ben coller a aí. receita. Vou coller a receita porque quero probar unhas galletas con turrón. Pois deixo as cantidades, despois pasamos, para que as fagas aí pros teus hóspedes. Ou pregúntalles a Nieves despois cando viña. Cando veña de falar con ela. Digo que é moi boa idea, porque xusto ahora que imos uns días longos, unha ponte longa os que poden coller, pois é bo momento, xa que están os nenos na casa, non? Facer as receitiñas, amasar con eles, É moi divertido, enredar. pasano moi ben e despois comen cousa rica. Nós non podemos facelo porque o lunes estamos aquí outra vez, estará Cañotas cociñando por todos vós para que enrededes tamén cos pequenos se queredes. A ver, Xulio Mato, que faz hoxe? Kransekake. Que me dis? Kransekake. Que idioma me falas? En polaco, en danés, en polaco. Eu creo que é noruegués. No, é danés, non? Bueno, É unha torta de coroa, que fan? Fan varias... Mira, como os círculos que temos aquí na vitro, ves? Van facendo galletas de diferentes tamaños e con eso formamos unha coroa que se vai elevando, entón vamos a facer unha especie de torta. Un monte de galletas. Un monte de galletas. Unha Un monte de galletas cun toquiño de anís, que o nome que penso que ten que porque ten algo de anís, ou porque ten forma de coroa, ou non sei porque non sei danés. Despois xa diremos, que creo que a directora o sabe. Creo que temos por aí anotado. A directora sabe todo, por iso é directora. Eu creo que é torta de coroa ou algo así, ou torta de anéis ou algo así. Sí, non sei. Kransekake. Bueno, que nos escriban ou nos manden un audio dicindo como se pronuncia, porque sabemos que hai galegos en todas partes do mundo, e seguramente estamos metendo a pata a todo fundo. Tope. Bueno. Pois eso vou facer.
Vou intentar facer. É de Nadal. Sei que é de Nadal. Que é de Nadal? É que, non sei, nunca A semana fui a pasada Dinamarca. estivestes ali. Claro, que hai que buscar receitas viaxeiras porque as daqui, a maioría xa as coñecemos. E, por suposto, nunca a fixestes, claro. No. Como é normal este programa, en Xulio Mato, arriscado. Fixe un poquinho de maxia, pero... Vamos, isto sí que é para enredar, pero para enredar unha tarde inteira. Porque hai que facer varias. Vemos que os ingredientes tamén son faciliños. É Vemos moi aí na doado, mira, mesa hai que cousas que azucre temos pola moído, casa. hai Entón, fariña de amendo, non collades fariña. medo, porque iso é raro que hai cousas que todos temos, ou que sí. temos acceso a O elas. único que non temos é a pronunciación. Cransecaque. Cransecaque. Creo que é Para o cransecaque. prato é cransecaque. Cransecaque. E punto se acabou. Todos comigo, cransecaque. Cransecaque. E Merchi, ti que fas? Eu vou facer, pois, unhas galletiñas de corazón, que son unhas galletas típicas que facemos no Nadal, no hotel, e que lle damos formiñas. Aproveitamos eses moldes que temos na casa, que podemos mercar por uns cantos euros moi pouquiño, calqueira vai bazar, e entón facemos unhas galletas que despois decoramos con forma de adornos de Nadal. Bueno, Merchi Metemos vai nunha latiña, ao temos clásico. para regalar, temos para poñer nun almorzo, temos para que os nenos merenden en... Non son suecas, nin noruegas, nin nada. No, a mí Son de Cangas. son de Cangas, efectivamente. Vale, pois moi ben, parece moi ben as dúas receitas, non sei que opinarán na casa, se sabedes que temos un teléfono para que nos chamen, aparte de gañar cartiños, 664 48 3419, e nos só podemos comezar a cociñar. Imos aló, Xulio Mato. Veña, vete pa aquí. O Mira, meu amigo é pasteleiro. moi doado, mira. É pasteleiro. 5-5. É pasteleiro. Sí, dime. 500 de Tem azucre sempre o moído. rolo na mão. 500 de fariña de amêndoa, 4 claras e 250 de fariña, Entón vale? non é 5-5, pensei que ibas a dir, é norma Dice de 5. 5-5-4. Vale, a mesma cantidade. Iba a facer o chiste do teléfono. 5-5-4. Que malo Mira, é. 500 de azucre, 500 de fariña, de fariña amêndoa. de amêndoa ou amêndoa moída, Vale. as 4 claras, Son as que lle sobraron onte a Lucía de facer as xemas curadas, as claras, aproveitámolas. eso, 250 de fariña. Non se tira nada nesta Parece unha masa cociña. moi seca, pero ao final vais humedecer. Hai que traballala un pouco, vale? Mira, vamos a botar un chorrete tamén de anís, que debe ser o crunchy. Un chorriño, Chorriño bo. E un poquinho de esencia tamén para potenciar, vale? cranse. Cranse. Según Xulio Mato, cranse, buscade aí, Google Translate. Chorrete de anís. Chorrete de anís, Entón, cranse. agora vamos mesturando un poquinho ca culler e cando xa non demos, metemos llamao. Moi ben. Pois, a Ves, cousa é sinxeliña. parece unha receita moi seca, pero despois vais humedecendo, E senón, metemos un pouco máis de cranse. Cranse, viña. Eso é. Cranse, caquen. Mira, Xulio, ti fas receitas, fas galletas na casa. No, fainas a pequena, Noela, fainas, gustei moito facer. Pero alguén lle ensinaría, digo eu, que non vai cociñeiro. pero eu enseñei pero fainas ela. Tamén a sobremesa, eu non teño paciencia para andar facendo. Ti só as fas por traballo, verdad? Porque non che sou- mandamos nós. Claro. Mira, ves como se vai? Mira que rápido se humedece, xa está toda húmeda, Vale. É que esta receita, cando a vin, dixen, isto darás humedecido tanta fariña, tanto azucre. Entón dixen, vamos a botar un chorro máis de crante. Entón, o segredo é, se non se che liga ben, Claro, se queda moi tíralle se queda unha masa moi agrietada, metemos un poquinho máis de líquido. E digo eu, e se non queres botar anís, pois se queres facer sin alcohol, que podemos facer? Pois outra clara. Outra clara ou un chorriño de leite. Ah, vale. Digo por si, Nata. pos máis pequenos, se nos dá cousa botarlle Claro, moito ou- cranse. Trátase de humedecelo un pouco, un poquinho de auga. Vale, pois deixámoste aquí coas mans na masa, como dicía a canción, e vou comerche. Moi Imos comerche a ver como vai. Veña. Corazón bonito. Marcela, son salvaje. É que son alma de verbena, criei-me na verbena, nos fin do mundo. Grandes éxitos dos 90. Mira, hai receitas que polo doadas que son e os poucos ingredientes que teñen xa sabes de memoria. Esta é unha delas. Solo leva para facer un kilo de masa, medio kilo de fariña, 350 de manteiga e 150 de azucre moído. E con esos tres ingredientes fas unhas galletas espectaculares. Como era, medio kilo de fariña? 350 témolo aí. de manteiga e 150 de azucre moído. En total, un kilo. Despois, como quero facer así un pouco que queden bonitas, que, por exemplo, facer varias galletas diferentes para poñer nunha caixiña e despois regalar, vou facer algunhas tamén con cacao.
Pero nada, eso é a maiores desta receita que che din, pois a metade da masa, por exemplo, voulle botar unha cullerada boa de cacao en pó, sen azúcar. Como facemos a veces cas cremas tamén, porque a veces Claro. dividimos e decimos, facemos os recheos. Entón, tiñes como se tinguiras unha parte da masa e así tes máis combinación de cores. E mira, esta cantidade de fariña, máis ou menos, para cantas galletas che dá? Isto é 1 kilo de galletas. Vale. O total é 1 kilo. Aquí depende do tamaño, Estás vas a facer máis ou menos. O sea, para 1 kilo de masa, 1 kilo de galletas. Claro, porque isto non... Claro, non merma. Non merma nada, nin... Mira, Rocío, que- quítame aí, quítame eso, Sí? porque ahora vou Xa a, me sinto útil. vou Vete a aquí. traballar coas mans. Non leva nin ovo nin nada, simplemente ahora xuntamos os ingredientes, aí vamos facer unha boliña. Así de aspecto moi parecido ao que está facendo Xulio. Ora, Xulio tirou o anís. leva ovo, non? Escoitei que levaba ovo. Clara. Clara, este non leva nada. Escandinavia, os países escandinavos e cangas están aí. Sí, que as galletas ao final manteiga, levan manteigas túas, non? Kraken, no. Crack. Anís. Cranse. Cranse caque. Estas son galletas de manteiga. Entón, ti fas estas galletas, por exemplo, Sí. esta ponte, e despois canto tempo podes tardar en consumilas? Porque Sí. canto che aguantan? Un montón, porque se as guardas ben nunha latiña, aí duran 15 días, ben. Pero non hai que metelas no frigorífico ni nada diso, non? Mellor un sitio seco No, e... que va, sen- claro, tapadiñas ben tapadas, esa está, que non sabes, que non queden ablandadas por estar ao aire, esa está. Ves que xa vamos facendo unha boliña? Pero xa sabemos que realmente Non dura. nunca fixemos a proba. Non dura, podría dicirte 15 días, supoño. Estas non chegan a noite boa. Estas Que va? normalmente un día ou Ademais, dous. cativos na casa. E despois as adornas cun pouquiño de chocolate, isto non dura nada. A culpa botamos os nenos, fai moita gracia. Nos peteiramos e Bueno. desaparecen, son os nenos. Miña nai, o sea, non podo ter galletas na casa. Desaparece. Cada vez que ven, unha, dúas. Cada vez que ven, unha, dúas. En plan, Vale, Bueno, xa está. estás aí un chocolate derretindo, non? Esa era a intención, pero hai que acender o lume. Sería importante, eso sería ben. A ver se sei. Dai aí. Que nunca te cholei. A 7, por exemplo. Chocolate blanco hai que ter moito cuidado, porque A 7. pronto se queima e despois non sirve para nada. Vale, pois estás atenta, xa lle dei, Sí, eh? mira, Rocío, xa teño a masa, vale? Perfecto. Vou a partila en dúas, así. Non necesitas repouso ou convén que o teña? A ver, como fai bastante fresquiño, non precisa repouso. Se fora no verán, si meteríamos na neveira, pero esta non. A esta, despois vou engadir cacao e a esta vou empezar a traballar con ela xa. Perfecto, pois deixámoste aquí traballando Perfecto. e imos ver como vai Xulio, co cranse, co kraken ou como sexa que se chame a cousa esta. Pues mira, xa teño, xa está a masa. Mira como humedeceu. Ai, sí. Non hai trampa, Non hai trampa. É unha masa que... Mira, para non lle gustar, ainda lle dá xeito. Debería repousar, pero en este caso non nos vai facer falta, porque é unha masa moi boa de traballar, ves? Entón, mira, vamos moi a cortar. moldeable, sí. O que se trata, o que che dixen, vamos a facer unha serie de galletas concéntricas, así circulares, entón que vamos a empezar a masa. Arandelas. Mira, é como traballar con plastilina. Entón o que facemos é, vamos dando así a forma. Claro, por eso se chama torta de anéis. Claro, por eso se chama canse kraken, ven de eso, de anéis concéntricos de anís. Moi ben. Vale, mira, Xa tes aplastámonos... o C2. aplastar de danés. En Aplastámonos danés. así un pouco, entón agora que temos que ter cuidado é ter a referencia. Entón vamos a ir colocando aquí. Vale, temos que... Entón, telo que facer distintos hai que tamaños, facelas entendo. un poquinho máis grandes, un poquinho máis pequenas para que vayan facendo como unha especie de árbore. Claro, estas tampouco, ao non ter lévedo Vamos a tampouco intentar hinchan, nin No, nada. non hinchan. Xa que esta vai ser o tamaño final. Hai que cociñalas, cando salen do forno son moi quebradizas, pero unha vez que a refrían, se quedan moi duras, Vale, pois se che parece, metemos a Nieves para que vexa Veña. como vai a cousa. Claro. Pois vamos a dar un forte aplauso a Nieves de Mesía. Ven por aquí, Nieves. Nieves, que xa é unha amiga do programa, que xa vos sonará na casa, que é unha maravilla. Moi ben. Benvida. Désenos unha receita que nos gustou moito, despois vai a pedir Merchi. Sí. Bueno, a ver se me acordo ben de todos. Si non, que copie, Que teño no WhatsApp. Tela no WhatsApp. Bueno, Nieves, eu vou facer unha cousa un pouco rara. Sí, ten un nome Non é- rarísimo. Claro, é un nome moi raro, pero é unha cousa moi sinxela. É unha masa de galletas, normaliña, vale? E o que vamos facer é unha serie de galletas circulares, así con esta forma. Mira, teñen que ser de diferentes tamaños para que se podan apilar, entón vamos collendo sempre referencia. Ves, estas vanse manter. Entón xa Pero non temos... é a mesma masa que a de Merchi, É unha masa diferente. Esta Pero pega. aumenta, non? Tamén. Non vai aumentar. Ah, vai non quedar aumenta. deste tamaño, van a quedar un pouco doradiñas e nada máis. Mira, estas levan azúcar moído, un poquinho de fariña, claras e fariña de amêndoa.
Vale? Entón, moi rico. Vale como a canela, non? Non é... É anís, é anís, é anís. anís. É anís, porque A canela. é unha galleta con Volvemos a nome canela. e apellido, é Círculo de Anís. Canse, craque. Esperemos Taque. que che guste o anís, Nieves. Bueno, un pouco palagoso. No, pero leva moi pouco. Leva unha cerveciña leva moi fresca que pouquiño, prefiero. quedei con el aquí. Ese é Sí, como sí. din para a cociñeira. Ese é por si acaso. Esa é para despois. Entón, mira, é unha masa moi doada de traballar, Ajá. o que vamos facendo é, vamos buscando os tamaños. Entón, calculamos aquí, a ver, vainos ben, vamos estirar un poquinho máis, perfecto. para que nos quede aí apiladiño. Temos un pouco de tino de sellalo ben, para que non se nos abra no forno, e nada máis. A ver. E cantos horas vas Aí. facer? Cantos che dará? Isto dará para uns 8 ou 9. Ai, tes traballo. Sí, trátase que colla un poquinho de altura. A ver, que tiña pinta de árbore de Nadal. Pero falos así e despois, cando estén feitos, apilalo. Claro, hai que estén fríos, vamos a facer unha glasa, un glaseado, vamos a decorar e despois apilámolos. Ah, moi ben. A ver, Pois xa queremos ver Sí. como queda eso. Queda- Ti viches algunha vez algo disto? No. Claro, hai que ir a Dinamarca, para eso. Como non imos a Pois Dinamarca... ese nome tan raro. Claro. Tiñamos que a ver, facer a voltas co prato polo mundo. Claro. E así coa excusa viaxamos. Que Kranse Platen. Que imos comerche, anda, deixamoste aí. Deixamoste aí. Dalle que dalle. Pasa por aquí. Estou facendo galletiñas Galletiñas. de manteiga. Ah, bueno, que sei as típicas, non? De Sí. sempre. E quero vou arrechalas despois cun pouquiño de marmelada, cun pouquiño Ajá. de chocolate que está aí derretendo, podemos apagar xa. Precisas Ah, algo. chocolate branco. Gústache? Faise máis... Eu prefiro oscuro, que este faise máis Ai, mi dulce. madre, xe non damos Máis unha dulce. Dios mío. Ah, pero bueno, igual aí despois está boa, Hai que Igual aí confiar no despois está ben. proceso. Pero estou olhando aquí porque están aquí unhas Está onzas duro, está duras duro. aí, non? Sí, Pero vai uns ser- van a ser a base e a outros vou facerlle corazonciños e así despois recheo. E fago como un sándwich. Ah, despois aí Poño enches medio, a... poño o un poquinho de non? chocolate ou de marmelada e despois tapo. Claro, unhas montan en riba das outras. Unhas sí, entendo. unhas van a ser a base e outras van a ser a tapa. E como teño así dous moldes diferentes, vou facer diferentes debuxos. E o resto da masa que teño aí, voulle poñer un poquinho de cacao e vou a facer unha masa de chocolate tamén. Ah, ai, pois moi boa idea, ves? E así Gustache a para idea? regalar, Sí, sí, para xogar probachelas cos nenos. estas? Non, non... Como cada masa é diferente. Vos hoxe xa as probas. Pois xa estou. Eu vou levar a receita túa, quero probalas con turrón. Vale. Nunca fixen Vale. galletas con Pois turrón. sí, sí. Porque Si non me tortas vai e xa así, teño sí. anís, xa lle meto para que me vai. Ves? O anís sempre ben. Nieves, na túa casa, canto duran as galletas? Eu sabes que solo facer moito. Galletas non tanto, solo facer polvorós. Ai, que ricos. Ca manteca de cerdo aí, do rexer de miña ricos. nai, esa manteca potente. Pois mira, cando os fagamos, ves, porque encántanos, fixémonos tamén varios anos aquí. Sí, pois fago... Non hai fago, color, Eu fago os piquiniños así, moi piquiniños, porque se os fago grandes ao collelos rompen. E non se embolan. Entón fago do tamaño de un chupito pequeniño así, para poder De bocado. De bocado. De porque E bocado. así senteste menos culpable. Pois a mellor, É que logo se vas a coller un grande desfais. O turrón se non apratas desfais. Era moi volver un a un. Que dá moito chollo. Claro. Mira, Pois ahora mira. Que fago, es? unha cullerada de cacao, parece ao principio, parece que non se vai a ser capaz. Así fas como a masa de cacao. Claro, e despois así teño como dúas cores e máis bonito para así para Para combinar. presentar tamén. Nun principio parece que non eres capaz, que empeza a romper, pero en canto Sí, empeza a coller en un canto- pouco de calor, xa vai toda máis asunta. E hai que traballar primeiro a branca e despois a de chocolate, porque a de chocolate acaba manchando todo e acabas manchando a Iso galleta. é un super consello. Eso é un super, pode ser un super consello. Veña, imos pedir o cacharro. Cacharro, por favor. A ver, dillo, Merche. Cando facedes galletas con cacao, porque queredes combinar diferentes opcións, é importante traballar primeiro a galleta branca, a de manteiga, e despois a de cacao. Porque unha vez empezades co cacao, manchades todo e manchades a galleta branca. Super consello. A que sabe, sabe. Porque ven, eu non me fixaría, despois armería un... Claro, un desfeite empezas de a estirar cacao. esa e nada. Facemos todos marmoladas, un marmolado, como di Merche. Descarado. E aquí podes Nieves, xogar a darlle bueno. máis intensidade ou non. Pois Este ten é o boa que pinta temos para todo. ti hoxe. Que che parece? Ten boa pinta todo, sí, sí. Tes algunha favorita? Non sei, é que... A ver, aquela, con aquela masa diferente, Home. a de Xulio...
Ela quere viaxar. Exótica. Exótica. Mira que agora lá fai frío, Ai, bueno, pero... Noruega é... Será que non estamos acostumbrados ao frío aquí? Eso é verdad, que levamos un outono. Que pare de chover, por favor, un pouco. Estamos na chuvia, esas Bueno, perfecto. pois, vouche pedir que te sentes un pouquiño. Vale. E Pues despois alá xa te chamo, vale? Vale. Te saliu un sitiño, bueno, tes moito sitiño Moito para sitiño. sentarte onde queiras. Vale, Un vale. aplauso para Nieves. Ainda que neste plató e no supermercado xa levamos uns días co ambiente de Nadal, é esta fin de semana cando realmente xa se dá o disparo de saída. Os nenos andan pola casa e aproveitamos para poñer a árbore e cociñar algunha que outra cousa. Unha idea fantástica é a que propón Oxe Nieves, a nosa convidada. Unhas galletas de Nadal que podemos guardar nunha lata e ir sacando cando nos pete. Manteiga, xenxibre, canela, turrón, chocolate... As posibilidades son infinitas. Facedevos cuns cortantes simpáticos en calquera bazar e deixade voar a imaginación. Ou copiad as nosas propostas. Merchi trae unha receita clásica, saborosa e ben lucida. E Xulio unha cransecaque escandinava coa que quedaredes como auténticos reposteiros, claro que sí. O luns contádenos se queda algunha na lata ou xa están todas no bandullo en @avoltascoprato. E, por certo, se as facedes, facedelle fotos. Eu só aviso. Idelle facendo fotos ás receitas que fagades de Nadal. É unha pista do que se aveciña. Imos con Merchi. Hay corazón bonito, hay corazón salvaje. Deja de pensar que si Os corazóns ainda non se ven, pero están. Sí, están aquí, aí, mira, por aquí. exemplo, imos facer un para que mires. Bueno, o molde A non ver. é importante, Pois sí que se mesturou ben o cacao, que dicíamos. Mira, aí está, E mira, todavía aquí podemos facer outras diferentes. E isto non se tira. No, estos son galletas. Por exemplo. E son tamén ideas para decorar a árbore. Eses recortes, Sí. non? Porque un día fixaras unhas para decorar a árbore. Incluso estas metimoslle un cachiño de caramelo destes de cristal, derrétense no forno e tes uns adornos preciosos para a árbore. E puxache a árbore, Merchi. No hotel, sí, claro. Vai. Onde vai xa, que Sí. está a árbore posta? Eres da que está cos amaín xa que as cousas de Nadal. Vamos a Abel Caballero, máis nós. Vamos Rodeira Mar e Abel Caballero somos un. O cedido de Cangas. Están os xaponeses que xa non saben onde ir facer fotos. Pois mira, é como se esta é unha base e a de arriba unha tapa. Moi ben. Vai ao forno e ten que ir a 180 graus 14 minutos. Pódese poñer con ventilador. Ajá. Moi ben. Veña, Entón, vamos por alá. aquí temos estas. Vamos a poñer primeiro esas no forno, cando rematen traemos as outras. Vale. E así imos facendo. Pois imos ao forno. Imos alá. Repetimos tempo a temperatura, por se non quedou claro na casa. 14 minutos a 180 graus. Que collan un pouquiño de cor dourada. Un pouquiño. Hermosa cor dourada. E seguimos facendo as de cacao xa. Vale, pois imos con Xulio mentre rematas. Pareceche? Sí. Imos con Xulio Mato. o meu amigo é Bueno, estou, pasteleiro, é pasteleiro. Ai, vai, a cousa vai indo. Mira, Mira, se nos pula. Esto é o que nos dou esa masa, vale? Vale. Mira, temos un 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dou un máis. 9, a receta original son 18. O sea, Carai. habría que duplicar a... Para conseguir, pues entendo que unha... Sí, algo aparente e tal. Un cransecaque... Bueno, Como era que se chamaba? Cransecaque. Pregunta de concurso. Oh, va a preguntita hoxe tamén, Como se chama a receita escandinava que fai hoxe Xulio? Cransecaque. Ou torta de anís. Ou torta de anéis? De anéis. Veña, de anéis. pero... De A ver anéis se e de anís. decimos que non se caquen, que nos fai É, a gracia. cransecaque, que moi divertido. 50 Mira, euros van ao vale. Xa teño aí uns no forno, forneando. Entón este nos vamos Vale. a meter, vale? Entón, témonos así. Vamos a fazer aquí un huequiño. Ahora vamos a facerlle unha glasa. Unha glasa simplemente para Para decorar. decorar. Non é que salgan da... Mira, temos azúcar moído, un poquinho máis de anís. Vamos a botar sinxelo. aí un toquiño. Mira, son Anís, ti non lle choras o anís. 120, son 125 de azúcar moído e 15 Está gramos de... contenta a miña nai con esta receita, si lle levo. Home, claro. Ai, encanta. Quen non? O taponciño así. Claro, mira, metemos un poquinho de auga e ahora vamos a ver se nos pide o resto, vale? Que si que non vai pedir. É simplemente mesturar e vamos ter unha pasta branca para decorar. Moi ben. Non son eu moito de anís. Sin embargo, por Non. exemplo, rosquillas de anís encantanme. Claro, As das feiras, é así. eres de anís, pero non sabes. Son de anís camuflado. Merchi, tes Dime. problemas, aí Claro, pita aí. algo.
E terás auga na cociña? Terás isto mollado? Pode ser, pode ser. Xa non pita. Vamos aí, corazón nun puño. Isto sí. Outro groriño. Ahora volve a pitar. Porque limpiei, ahora pita porque Está limpiei. mollada, está mollada. Claro. Cousas que pasan. Cociña en directo. Bueno, mira, ves? Ahora pita. Xa temos esta glasa, xa temos esta pasta. Moi ben. Para meter nunha manga e poder pintar. Hai que usar unha manga, claro. Claro, isto hai que meterlo nunha manga e pintar. Ese non, botar. Mercedes, es que me desconté. Seguro que non é de Julio. Que ten que ser de Julio, que está aí... A ver, somos tú, que somos nós. No, era Julio. Merchi, era Merchi. Que no? Merchi! Por Merchi, sempre Pois isto leva as pode culpas. pasar nunha casa con meniños tamén. Que le den a culpa aos meniños e teña a culpa a mamá. Bueno, pois xa temos, vale? Mira, ves? Xa temos a pasta branca. Entón, Vale. collemos unha... Eu fixenlle un buratiño moi pequeniño aquí. Hola, Pero non vai boas. chegar. Chama Monse, de Ferrol. Que tal? Muy ben, muy ben. Como levas estes días? Bastante mal, con Ai, Dios gripe. mío. Ai, Dios mío, non nos digas eso. Bueno, pois que te mellores. Este fin de semana a ver se podes descansar un pouco, muller. Sí, home, sí. É o tempo que chove Todo moito. pasa, todo pasa. Polo menos, mira, alegrar un pouco a vista con estas cousas que están facendo aquí os cociñeiros. Que pinta che teñen? Muy boa, muy boa. Tes algunha, Moi rico. tes algunha favorita? Me ten mellor pinta a de Merchi. A de Merchi. Moi ben, pois siguiente chamada. Bueno, Grazas, grazas. pois vou che facer a preguntiña, a ver se estiveches atenta. Sí. Mira que hoxe é complicada, Recoñecemos que é complicada. Como se chama a torta escandinava que fai hoxe Xulio? Krase Kaken. Moi Moi ben. ben! Moi ben, Monse, a gripallada e todo, déchelo pronunciado. Moi ben pronunciado. Sí, mellor que non, seguramente. Ben, seguro. Bueno, pues mandamos un bico enorme, que pases moi boas festas, que te recuperes. E xa Igualmente, sabes que gracias. estás convidada ao programa cando queiras, que ademais non che queda Vale. tan lonxe, Ferrol. Vente un día. Sí, sí. Calquer día. Veña, un bicazo. Chao. Chao. Felices Gracias, un beso. festas. Igualmente. Bueno, Xulio. sacaremos isto. Mira, estas dúas que xa están, xa estamos frías. Por qué? E ti dirás, por qué? Eu digo, Este home non necesita guantes, porque non isto necesita é nada. maxia. No, porque está frío, o sea, non sei que necesito, Mira, ves, esta xa está fría, entón xa temos unha textura, non sei se se Sí. escoitará. Iso é ASMR, ASMR. Sabes A ver. o que é iso? Sí, o que fan fan os así ruiditos. ruiditos. Bueno, pues temos dous tamaños diferentes aquí. O que vamos a facer ahora é decoralos, vale? Decorar este ruido. Ajá. Déxame sacar isto do forno aquí. Temos que deixalas a refriar sempre nunha rejilla, vale? Para que nos refríen antes e non nos queden tan quebradizas. Vale. Veña, entón agora, con isto que fixemos, pues ahora vamos a ir facendo os dibuxiños que queiramos. Ti aí, pues, Claro. deixas explorar a túa creatividade. Eso E a túa maña. A miña, eso é, máis a miña... Que tal te lo pulso? Ben. Bueno, Bueno, pa miña edad, ben, Moi ben. Bueno, non te imos poñer nervioso. Imos con Merchi, veña. Moi ben. Volvemos cando xa o teñas niquelado. Imos a Merchi. Bueno, pois xa o corpo pide unha galletiña, sí, señor. As tapas, púsenlle azúcar moído. Xa saíron de forno, recordamos a xente que se incorporou que Merchi está facendo unhas que son de cacao e outras de manteiga simplemente, As de non? cacao todavía están no forno, as de manteiga son estas. As tapas, cada galleta final vai a ter dúas galletas, unha base e unha tapa. As tapas teñen azúcar moído e as bases teñen un pouquiño de chocolate branco para que non escape a marmelada. Puro sabor. Aquí hai de todo. Aí. Poñemos aí. E mira, por exemplo, ahora, unha Que la tapiña. arpeirada. E facemos así, Oh, E que queda? bonito. unha galletiña de corazón. Oye, chulísimo, Chulísimo. Outras, non lle poñemos marmelada dentro, solo poñemos chocolate derretido. Facemos así e quedan 3 corazonciños. Ai, que bonito. E así tedes, claro, Para elexir. para gustos. E despois surtidas. E despois todavía temos as de cacao. E o Vale. truquiño ese de poñerlle chocolate por fora é para que a marmelada non acabe escapando. O chocolate vai a refriar, vai a poñerse máis duriño e queda pechado. Vale. Pois vou un Dani Aves. A ver que opina de todo A ver, isto que estades a ver. facendo. Imos un Dani Aves.
Ai, Nieves, que estás aquí soliña, Dios mío, que hoxe non temos público porque había folga. Menos mal que temos a Nieves que nos van ver. Aí está las noches congeladas. Eu estou helada, pero o corazón quente, Que che parece estes inventos? Me está gustando máis as de Merche. Me parece que ten mellor pinta, sí. Bueno, vistas, creo que me... Despois de sabor xa E diremos. ti, ao primeiro non era que che gustaban os de Xulio? Ou non? Outra buquei mesmo? No, máis ou menos os dous, pero ahora non sei, Creo que... Non sei o que lle vai botar a Xulio, se lle bota algo máis, pero as de Merche teñen unha pintaza. Claro, que talle marmelada, chocolate branco, ai, chocolate oscuro. Ai, azúcar, as de Xulio teñen anís. Este corpo non pode pasar fame. Mira, pero vai facer unha torta, Así, que iso ten pisos, sí, pero non sei, a ver que lle mete polo medio. Que lle vas meter, Xulio? Non sei aínda. Ímolo Moi ver, vente comigo Vale, e así vamos. saímos de dúbidas. Vente por aquí a ver que fai O Xulio meu Mato. amigo é pasteleiro. Amigo pasteleiro. Mira, pois aquí estou montando Onda, Ai, pois moi bonito, a presentación. Queda moi bonito, verdad? E agora vamos a meter, para o disgusto de moitos, vamos a meter un poquinho de froita para decorar só, porque a torta en sí é... E como cortas eso? Isto hai que ir collendo ca man. Collendo con man, claro. Claro, Mito po último. Veña, pois decoramos, que xa che quero pedir un aplauso, porque me gustou moito. Bueno, moitas gracias. Ben o mereces. No, vou ir poñendo... Podes pedir o aplauso, que ainda non sei moi ben como vai isto, Faime unha graza, porque ele improvisa, pero despois queda sempre ben. A ver como queda, vámoslo ver. Non llevamos poñer moito máis por aí, porque non Xa non estamos tes donde decorando poñer por tampouco. aquí. Isto con rapaces mola. Sobre Claro. todo porque van coller o do Van medio, coller o vai do medio, quedar todo como a ver como que xogo estes dos estaba paus. pensando, Facemos a decoración, canto máis ochentera, é máis bonita, Pois agora sí, imos pedir un forte aplauso para Xulio Mato, que sempre nos sorprende con receitas do mundo. Imos a Merchi. Vamos. A ver, Merchi, como vas? Están aquí as de cacao. Ai, Espero que xa esas, estés rematando, esas. que se acaba o programa. E agora poñémoslle un poquinho de as tapas, un poquinho de Unha azúcar nevarada moído, que non Azúcar falte, moído. No. que por eso estamos en inverno. chocolate Nadal. branco para que a marmelada non Non escape, escape. Mira que boa idea. porque así cando seca seca o A chocolate. facelos este fin de semana. Sí, había ter suerte. E agora Pois nada, poñemos aí. daremos Hai que un este fin de semana aplauso. para descansar. Daremos un aplauso, Nieves. Home. Pois veña, Veña, un forte bravo. aplauso para Merchi Rodal, que tamén fixo unha super galleta. Hasta lle faltaba. E agora imos probar. Pasa, Nieves, ponte aí na cabeceira que isto remata xa. Xa chegou o Bueno, momento. Vamos probarlo. E mentras tanto, pregunta de concurso. Que lle mete Merchi ás súas galletas? Merchi, que lle metes ás túas galletas? Mermelada de fresa e chocolate branco. Marmelada de morodos, chocolate branco. 50 euriños. Teníamos aquí... Non queda sitio. Chulo, eu creo que si ten que comer esto, Nieves, non Claro, a acaba ver, por mañá. onde empezo, que me vai caer a torre. Colle unha, a de arriba é máis fácil. Valle dando Nieves porque nos van levar o programa. Quedou moi ben. Vai, venga. Mira que ben quedou, Ai, quedou moi chulo, é certo. Están as dúas. A fruta non nieve. No, que non me dá tempo todo. É unha triunfada. Hola, Carmen. Vai, vai, vai. Carmen, que tal? Carmen, que tal? Boas? Oisnos? Carmen. Carmen de Viveiro, está vostede ao teléfono? Carmen, marmelada e chocolate. Non chives. Non está. Non temos a Carmen. Nada, pois nada. Intentámoslo mañá, Carmen, vale? O luns, intentámoslo o luns. Veña, pois... Nieves, Non dou feito. probaches a de Xulio, non? Moi ben. Imos a deixar probar con calma, non vai ser que se atragoe. Imos recapitular. Xulio fixo... Xa non Crase me acordo. caque. Crase Crase caque. Unha torta de anéis ou torta de aros ou torta de anís escandinava. Que ten, sobre todo, anís. Para os amantes do anís. É moita galleta. E améndoa. O luns, seguimos aquí, lembrámosvos, non nos marchedes, por favor, quedade cos meniños véndonos. Creo que xa está. Pois veña, Nieves de Mesía, Ai! quen gaña o a voltas co prato de hoxe? Merche. Hoxe gana Merchi. Parabéns. Grazas, Nieves, por vir. Grazas a vos por vernos, por estar aí. Disfruten moito esta ponte, por favor, tede moito cuidado nas estradas. Un bicazo grande. Vémonos o luns con máis cociña, sabor, humor e amor.